O vento está sendo o protagonista principal no segundo día do paso da borrasca Armand. Xa se registraron refachos de máis de 100 km por hora nas Rías Baixas na Costa da Morte e na Mariña. O récord anotárono en Vimianzo, con 136 km por hora. Saúdos, moi boas tardes. Prácticamente toda Galicia está en aviso. Na Costa de Laranxa, por ondas e vento, e no interior hai avisos amarelos por vento e pola chuvia, Noelia. Sí, aquí en Santiago de Compostela, de feito, registraronse acumularon 7 litros por metro cuadrado. En algúns puntos, como en Santa Comba, na comarca dos Xallas, Marta, 22 e máis de 30 en varios puntos das Rías Baixas. E ollo, porque estas cifras poden ir a máis conforme vayan pasando as horas. Prácticamente toda esta provincia da Coruña, a de Pontevedra e o sur e a montaña de Ourense están en aviso amarelo por chuvia. E o de vento afecta a prácticamente toda a comunidade. Tanto é así que cidades como a esta de Santiago decidiron pechar ata novo aviso o acceso a parques e xa. O goberno galego vai recorrer contra a lei de costas do Executivo Central. O presidente Rueda explicou que hai 4.000 edificios no litoral en perigo pola norma estatal e engadiu que os servizos xurídicos da Xunta creen que a lei invade competencias de Galicia. Da orixen, de repente, a que o que antes era propiedade de particulares pasa a ser dominio público marítimo terrestre, por lo tanto, eses particulares terán que estar en concesión. Por tanto, non ten ningún sentido esta normativa, creemos que se poden facer as cousas moito mellor. Alfonso Rueda tamén anunciou novas axudas para mercar vehículos eléctricos. As subvencións poden cubrir ata 50 coches para empresas. Os particulares terán axudas que van dende os 700 aos 9.000 euros. O coche eléctrico afiánzase como unha alternativa nun contexto de suba de carburantes. O litro de diésel custa xa casi 20 céntimos máis que o de gasolina. O prezo disparouse, bateu o seu récord nos últimos 3 meses. Volve a chegarse aos 2 euros, como antes do verán, Mónica. Si, despois de algo máis dun mes, cos prezos á baixa, a semana pasada sofrían unha repunta e esta semana volven facelo. Como dís, encarecese o diésel ata un 5%, pero tamén pagamos máis pola gasolina, cun prezo medio por litro dun euro con 75 céntimos. Ademais, por décima semana consecutiva, o diésel manténse por riba da gasolina cunha diferenza de 19 céntimos. A crise de enerxía une esta tarde os líderes europeos nun cumio en Bruxelas. Todos están de acordo na compra conxunta de gas, pero non en limitar o prezo. España defendeu, mentras Alemania é reticente. Alexandre. Sí, por esas dúbidas, no cumio desta tarde a Comisión Europea só propón un índice dinámico variable e non ese tope fixo aos prezos do gas que queren máis dunha dúcia de socios comunitarios. Esta proposta vaise discutir esta tarde no cumio europeo, tamén, por exemplo, a posibilidade de estender o mecanismo ibérico para limitar os prezos do gas a toda a Unión Europea. E atentos ao anuncio que vén de facer a iso uns minutos o presidente do goberno, Pedro Sánchez, explicando que con Francia e tamén con Portugal chegouse a un acordo para construir ese gas o ducto non será baixo os Pirineos, sino que sairá de Barcelona para chegar ata Marsella e así mellorar todas as interconexións da Península Ibérica co continente. Sustituir el proyecto del Midcat por un nuevo proyecto que se va a denominar el Corredor de Energía Verde, que va a unir la Península Ibérica a Francia y, por tanto, al mercado energético europeo, planteando la alternativa de Barcelona-Marsella. A actualidade ben marcada hoxe tamén por dous sucesos que provocaron arrepíos en toda España. En Bilbao detiveron unha muller de 24 anos que secuestrou un bebé no hospital. Fíxose pasar por sanitaria. Xa lles adiantamos que o neno apareceu en bo estado. E en Lugo detiveron os pais dun neno de 2 anos, neste caso por abandono de menores. O pequeno andaba vagando só polas rúas de madrugada. Atoparon o carro de bebé cheo de bebidas alcohólicas e os pais do meniño bebedos. E hoxe retomouse a busca da avioneta antiincendios que desapareceu onte cando voaba dende Galicia a Andalucía. Os servizos de rescate traballan entre as provincias de Ourense e Zamora. María.
Sí, desde este posto de mando que está instalado aquí en Agudiña xa nos confirman que se centran nos datos de xeolocalización aportados polo teléfono móvil do piloto que viaxaba xo nunha avioneta deseñada para colaborar na loita contra incendios que partiu onte dende Sober cara a Córdoba, pero que pouco despois o piloto avisou de que tiña que dar volta por mor do temporal e pouco despois perdeuse a súa comunicación. Precisamente hoxe as malas condicións meteorolóxicas tamén están condicionando estes labores de rastrexo, sobre todo para os medios aéreos que momentáneamente están parados. Non así os equipos terrestres que continúan traballando, pero de momento sen resultados. No Telexornal Mediodía xa lles mostramos onte o estado en que está o porto de Bouzas en Vigo, con centos de vehículos aparcados á espera de poder transportalos dende a fábrica de Stellantis aos puntos de destino. Unha conxestión sen precedentes que obriga a antiga Citroën a tomar esta outra medida. Mover os coches ata Salvaterra de Miño e deixalos aparcados na plataforma loxística que hai ali. É a única alternativa que atoparon mentres non se soluciona a saturación de Bouzas. As seguintes imaxes grabáronse no San Froilán, pero fixéronse virais agora. Un home decidiu ir tomar un café e entrou no bar acompañado da súa vaca. Moi tranquila, a vaca agardou mentre o seu dono saciaba a sede. A borrasca Armand segue fronte ás nosas costas e deixa vento forte en toda Galicia, con refachos especialmente intensos no litoral e nas montañas de Lugo e Ourense. Para esta tarde tamén esperamos chuvias intensas en todo o territorio. O vento baterá con forza no mar e as ondas poden chegar aos 5 metros no Atlántico. Xoves 20 de outubro, comezamos.